Neste mundo no que a humanidade corre máis que o tempo, hai veces nas que toca facer un alto no camiño. Iso foi o que fixo onte a noite a Asociación de Empresarios da Pequena e Mediana Empresa de Pontevedra. A organización escolleu a Sala Nauta de Sanxenxo para celebrar o seu segundo afterwork, o que dura un xamón. Con estes afterwork o que pretendemos é romper esa dinámica e que poñamos cara a eses contactos que temos, contactos que podemos facer aquí físicamente, interrelacionarnos dunha forma directa. En total puxeronse cara uns 100 emprendedores. O afterwork serviu para que todos eles falasen dun xeito distendido da súa actividade. Ademais, a EMPE apostou por customizala un chisco. Nós, lógicamente, puxémoslle os matices, os apelidos nosos, non? Pois que se a duración que a levamos ao que dure o xamón, esperemos que bueno, seguramente dura pouco, pero ampliaremos a relación da tarde, non? Ademais, durante o evento, o colectivo introduce factores segredos. A empresa sorpresa da noite foi Náutica Paco de Sanxenxo, unha institución dende a EMPE dentro do sector turístico da localidade. Outro dos pratos fortes é a intervención dun xornalista, onde foi a quenda de Manuel Javois. O concepto de afterwork, a verdade é que non o manexo moi ben. Sempre me sonou a título dun deses pubs que se atopan por aí como en plan para tomar a copa despois do traballo. Pódese trasladar a esta escena. A terceira edición do Afterwork será en setembro nas instalacións da Autoridade Portuaria de Marín.